O Auditorio de Ribeira rebosou de persoas que se presentaron no acto organizado polo BNG en apoio ao seu alcalde, quen se amosou emocionado pola acollida veciñal tras a presentación da moción de censura que se dará o vindeiro luns. Centos de ribeirenses non quixeron faltar a este acto de apoio ao rexedor, que non puido ocultar as súas emocións ao recibir a calor da súa xente. Entre aplausos e gritos, Pérez Barral asegurou que o seu compromiso coa cidade segue inquebrantable. Pois, este 29 de setembro, o Partido Popular, xunto con 3 concelleiros e concelleiras do Partido Barbanza Independente, presentaron esta moción de censura. E non o fixeron porque o goberno non funcionase, non o fixeron porque perdéramos subvencións millonarias, ou non o fixeron porque todo Ribeira estea parado. Non o fixeron por iso. Fixérono precisamente porque funciona, porque Ribeira avanza con forza e, sobre todo, porque estamos deixando atrás as vellas formas mediante un concello aberto, transparente e participativo. Claro que sí! Luís Pérez destacou todo o traballo realizado nestes 2 anos e esa loita por unha Ribeira máis digna. Baixo este discurso resaltou con firmeza a deslealdade por parte dun dos partidos co que entablaron un nexo común de goberno. Cando nos presentamos ás eleccións municipais de 2023, as 3 forzas que fixemos goberno tiñamos un nexo común. Todas, absolutamente todas, dicíamos que Ribeira merecía un cambio, que íamos a apostar por ese cambio. Pois ben, en 2023, as negociacións que fixo o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Barbanza Independente e o Partido Socialista para propiciar ese cambio foron públicas. Dixémolo ante todos os veciños e veciñas. Asinamos un documento ante as cámaras, publicámoslo para que todos e todas vos o puidésedes ver. E que temos agora? Agora o que se acaba de producir é unha ruptura. A ruptura dunha promesa de cambio que defendeu o Partido Barbanza Independente. E quero dicir unha cousa tamén moi clara, que o saiba todo o mundo. Nós non dicimos que esta moción de censura sexa ilegal. A moción de censura, claro que é legal, iso non o discutimos, pero o que se critica é que non se cumpla coa promesa dada a toda a veciñanza de Ribeira. O que criticamos é que se rache de maneira unilateral o acordo que asinamos en 2023. E, sobre todo, que se rompa a confianza nos compañeiros que, mentres estaban por diante dicíndonos que todo iba ben, que nada iba a pasar, por detrás estaban facendo as súas, unha moción de censura indigna e sustentada nos intereses uns poucos. O alcalde tamén tivo palabras de agradecemento para os 2 edís do PBBI, Tania Redondo e Juan Furones, que decidiron apoiar a súa xestión fronte a outros membros do seu propio partido. Ambos foron destacados como símbolos de valentía e dignidade. Pola súa parte, a portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, tamén estivo presente e non quixo perder a oportunidade de amosar o seu apoio ao alcalde. Pontón asegurou que Pérez Barral volverá a ser alcalde de Ribeira no vindeiro 2027. Esa moción de censura non vai truncar nin a esperanza nin o orgullo que sentimos cada vez que vemos entrar a Luís pola porta da alcaldía. E este alcalde ten que volver coa cabeza aínda máis alta en 2027. Subliñou que a moción de censura impulsada polo PP e o PBBI non é máis que unha reacción ao éxito do goberno do BNG, calificándoa como un acto escuro e vergoñento. Sabemos que hai unha moción de censura escura, bochornosa, con intereses espurios que quere frear a Ribeira. E mirade, isto só vai ser un parón, porque poderán agora querer levantar o freo de man, pero o volante de Ribeira, o timón deste barco, de los veciños e as veciñas, que los Co apoio de centos de ribeirenses e as palabras de apoio dos seus compañeiros, Luís Pérez conclúe este acto con forza e determinación.
A pesar da moción de censura, o alcalde e o seu equipo confirman que seguirán loitando pola alcaldía e por un futuro mellor para a Ribeira.